Opa, xentiña da boa. 180. Aí, quieto, ok. Adiante. Hoxe ceamos de dieta. Xa veredes. Mimá. Como mola, empezamos ben, con pan galego. Isto xa, cando vemos isto, digo, bueno, quieto, para. Non cambies de canle, aí hai bo material. Pois o que queda. Xa veredes. Porque por esta parte, esta é a parte saludable, os crudités. Que ahora mesmo están moi de moda, ademais son sals, é para compensar. Sabedes o yin e o yang, non? Pois por aí vai a cousa. Imos a facer un bolo ao forno, este está forneado, pero vai levar outra hora de forneado. Pero dentro, imos meterlle queixo, un queixo inteiro San Simón da Costa. Antes, imos a rostrir unha cebola, un allo porro, e temos aquí el lacón. Podes facer con touciño, vale? Pero bueno, vamos deixalo aparte. Isto ten un pouquiño menos de grasa, vale? Un pouquiño de lacón e imos a misturar aproximadamente unha noz de manteiga con un pouquiño de aceite de oliva. Isto vai con un sofrito e despois, dentro deste sofrito, bueno, isto é unha crema. Isto é unha crema de queixo que pode ser unha crema agria. E aquí viño branco. Despois, con un allo e perixel, collemos, picamos ben picadiños, un pouquiño de aceite de oliva, e con eso imos a pintar unha vez que temos xa forneado por primeira vez o forno, ao mellor vos liades, pero se estades atento e non perdedes detalle, non vos liades nada. Imos a pintar todo isto. E despois os crudités que van en crudo, para cando lle quitemos a tapa, mollar aí en todo o queixo que vai quedar derretido. Platazo. Ten tela. Bueno, mirade, onde se consigue o mellor queixo San Simón da Costa? Hai unha persoa ideal, e se sabe onde se consigue o mellor produto cando está aquí en Galiza. Despois perdes un pouco, porque non teño oye, vai aí a Bilbao a buscar, non sei que, perdido, xa non volveu. Pasou 3 días por aí fora, perdido. Ora, en Galiza, o mellor. Quen si non? Rafa Durán. Rafa, compi, onde andas? Opa, xentiña da boa. Epa. Hola, Xoan, que amigo. Oído en San Simón, parroquia de San Simón, non na illa, senón en San Simón, en Lugo, en Vilalba, que se queres queixo San Simón, onde vou a estar senón? Para iso son o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. E deixa que aproveite este espazo televisivo para dicirche algo que nunca che digo, que admírote, que te quero, e que montarei unha destas e voulle chamar Queixería de min sentí. Xoanqui, queixería. Queixería, queixería, tan dentro del alma mía. Bulería, bulería, tan dentro del alma mía. Esa sangre de la tierra en que nací. Bulería, bulería, más te quiero cada día. De ti vivo enamorado desde que te vi. Pois estou con Dani, un dos responsables deste queixo San Simón, Dani Berto. Ti eres Dani? Sí, e meu irmão Alberto. Alberto. Por que tan bo este queixo? Que ten de especial? Bueno, porque é unha cousa que ten moitos segredos e nós continuamos con eles. É un queixo milenario, posiblemente un dos máis antigos de Galicia, pois porque poñemos moito cuidado e moito mimo. Que caracteriza este queixo? Como é o proceso? Vos tedes vacas? Ou é de cooperativa ou como traballades? Non, nosotros somos pequenas queixerías familiares, que compramos leite en gandeiros da zona da Terra Chá, da zona de aquí de Vilalba. Callas o leite, moldéase, prensa, salamos en salmoira, deixamos curar o queixo durante 45 días mínimo e aí damoslle o afumado. 45 días, non? Sí, o afumado é un sistema tradicional que tiñan os nosos avós de conservar o produto entre feira e feira, cando non había nevadas antes desto tan famoso como é o cambio climático. Aquí pois facía bastante frío, entonces non podían ir un mes á feira de Vilalba a vender os queixos de todo o mes, pois afumábanos e conservábanos para telos para a seguinte feira. E con que o afumades? Afumámoslo sempre con madeira de bidueiro. Amigo. Aquí, como podes ver, dáse moi ben o bidueiro, aquí hai moito carballo, moito bidueiro, pero o bidueiro dáse xa el solo, non? E, bueno, pois é un queixo, o afume do abedul, o que non lle dá é un rancio ao produto, e encaixa moi ben co queixo. Ademais, non se pode captar nas casas, pero ten un cheiriño especial, o que o probou sabe do que estou falando. E como che gusta a ti comer este queixo? A min de todas as maneiras.
Eu con membrillo, con anchoas, en salsas, é unha cousa, unha recomendación que lle podemos facer aos cociñeiros. Sí. Hai moi bons locales que utilizan moito este queixo para salsas, salsa con raxos, salsas con polvo, con moitas... Dá moito xogo na cociña, un queixo que dá moitísimo xogo na cociña. Pois non sei que máis preguntarte, non sei se pode decir algo máis deste queixo. Bueno, pois este queixo, hai un refrán que o dice todo, que gran acerto comer queixos de Aniberto. Aí queda dito. Xoanqui, valeche? Vale perfectamente, claro que sí. Xa sabía eu que sí. Pois aí che vai, disfruta del, Vai, a ver que faz con esa receita. Ai, que ven de rebote, vale. Gracias, no. Mira, claro, apunteme en Padel. Fai uns días. Eu creo que non descubrimos nada, Porque aquí xa temos feito hasta tixolas con San Simón da Costa e con polvo, e xa temos feito empanadas con este queixo e demais. É brutal. E ten razón, o Bidueiro fai aquí un traballo que pois que en outras partes do mundo non fai, por eso podemos presumir dun bo queixo galego. E hoxe imos a darlle o protagonismo que se merece. Hoxe non vai a acompañar a nada, vai a ser o auténtico protagonista. Estou moi de acordo con este home, Eso non fai falta máis que un anaco de pan, unha boa anchoa e nada máis. E que máis? Un bo anaco de pan, un anaco de queixo, sin anchoa. E xa vai así, Bueno, comezamos. Veña. Polo norte. Por arriba sempre. Vamos a apartar un pouquiño o queixo. Para ter. Ben, as crudités que vai ao final. O primeiro que imos a facer é asentar a tarteira. É o que máis tempo leva, non? Así que un chisco de aceite con unha pouquiña de manteiga. O deixamos un 50-50. Mitade e mitade, neste caso non. O aceite simplemente é porque aguanta un pouquiño máis o tempo de cocción e despois axuda. Agora mesmo, digamos que anima, non? A manteiga para que se desfaga. Culler de pau. Sempre o meu carón. Unha cebola. Un media. Vale, comenzamos a falar. Vos comento, non? E por que non botas o queixo directamente dentro do pan e xa está? Precisa unha pequena humedade. Senón, vaise facer igual, pero temos que baixar moitísimo máis a temperatura. Moitísimo máis a temperatura, por lo tanto, precisa máis tempo. Primeiro, dalle un sabor moi rico, tanto a cebola como o allo, como o touciño. Se queredes meter un anaquiño de chourizo tamén. Que pasa co chourizo? Xa mata un pouquiño o sabor do queixo. Aquí queremos que este presente. Pensade o que falamos sempre, non? O de menos e máis. Neste caso, moi importante. Moi importante. Ben. Veña, cebola. Primeiro a cebola, faise antes co allo porro. Non queremos que este moi torrada, Non, aquí o que queremos é sacar o sabor. O viño, xunto co queixo en pomada que llevamos a meter despois, é o que vai axudar de que se desfaga desde o primeiro momento cando o metamos no forno. Vai estar unha hora, Vaise queimar? Non, vamos a meterlle 2 capas de papel de aluminio. 2. E despois, é o final, nos últimos 10-15 minutos, cando retiramos todo ese papel e collemos e pintamos con allo e perexil. Bueno, estamos de acordo, non? Agora falando en serio, non? Que empecéi de cachondeo e demais, de que si é calórica. Sí, claro, é que é unha receita calórica de vaqueixo e demais. Agora, pensade que isto é para repartir, non é para 2, ni para 4. Aquí poden comer 8 tranquilamente. Chamanlle o que diga a hora de IPA e encima con unhas crudités. Non digo ninguna tontería de que, oye, non é que sexa excesivamente calórico, todo o contrario. Apañamos con esas crudités, equilibramos e temos ese aporte lácteo e calórico xunto unhas verduras crudas que é moi importante consumir así as verduras. Que aquí, claro, sempre prendemos o lume, non sei que, pero cando falamos das 5 pezas cos médicos e que non paran de decilo e demais, eso é certo. E se non nos apetece 5 mazás seguidas, porque eu entendo, vai mazá, unha pera, unha leituga,
unha cenoria, todo iso un cru. Maravilla. E se pode ser todos os días, mellor. E agora, ademais, que, bueno, ahora dentro de pouco que comenzas as hortas a botar para fora e... Bueno, dentro de pouco, ainda falta. O que pasa é que agora, non sei a vos, pero a mí o tempo pasa, me chisco un ollo e ahora vai. Pasou un ano. Que pasou aquí? Non te enteras. Estaba outro día unha amiga aburrida dicindo estou quitando o árbol do Nadal. E brinda agora. E de vez xa vai chegar o verao. Isto é certo, A Rocío de Perlío, mándolle un biquiño, un saludo moi grande. Rocío What is Nice en Facebook, unha moi gran amiga. E comentaba, decía, estou quitando o árbol do Nadal, que non teño outra cousa que facer. E, madre mía, que mira, a estas alturas faz ben. E de que pasa o tempo enseguida? Tes toda a razón do mundo. Chisquiño máis. Ben. O allo porro. Aí, non o vou cortar moito máis. Aquí sí que quero que teña certa presencia, Está moi ben atopalos. E estes medios ariños, eso tamén está moi rico. Que imos a facer aquí? O xusto. Tampouco queremos que isto quede seco e quitarlle todos os xugos. Así como outras veces falamos de torrar ben, neste caso, non. Aí vai. Listo. E para dentro. Moi ben. Ben. E aire. Sal. Contamos. Co sal do queixo. Por lo tanto, o sal do lacón, que tamén é salgado, Por lo tanto, o xustiño. Eu non sei se fixeches algunha vez unha bichisua, unha crema de allo porro. Porque se o fixeches algunha vez, cando comecedes esta receita, o arrecendo que vai a vir agora mesmo nos fuciños é dicir, estou totalmente facendo unha bichisua, porque a manteiga co allo porro ten ese sabor tan característico, que é tan agradable, non só nunha bichisua en sí, que con iso, cun pouquiño de caldo de polo e un pouquiño de leite facemos unha bichisua espectacular, sino que aquí, e pensade tamén nos kits, cando facemos, que a manteiga é un olor moi peculiar, é un sabor moi peculiar, moi agradable e que encaixa con cantidad de cousas, sin apagar o resto dos sabores, como é o queixo. Moi peculiar. A manteiga co allo porro e un poquinho de cebola. E agora, bueno, xa que vamos a botar un poquinho máis de pimenta, eso xa. Tal cual. Veña, seguimos. Non tiramos, Iso vale para facer un caldo tamén. Cando facemos un caldo, que ao final, ao baixo, lle poñemos o graso, poñemos iso. E deixamos torrar un pouquiño. E aí temos unha base, un aceite xa aromatizado que nos vai a subir a potencia dunha crema de verduras, por exemplo. Vale. Ben. Aí. E aí. Dá gusto os anaquiños xa de la concha. Estas xa se mercan así. Pero bueno, eu porque fun a mercalos para vos. Pero pensade, cuidado, que... Cantas veces non nos sobra lacón cando facemos o cocido? Ou outra carne, porque aquí non me imagino tamén cunha tenreira que moitas veces sobra o polo e máis a tenreira, a carne fresca sempre queda nos cocidos. Non sei que pasa, pero todos nos vamos a polo fuciño, polo orella, por non sei que. Bueno, estou dando idea ahora mesmo co lacón, porque co lacón está moi rico. Entonces, como está chebo, teño que garantizar o título do programa por contrato, que este bo. Vale. Entonces, como está chebo, pero con outra carne tamén quedaría espectacular, Que ben ule, porque está desdiante, que se non xa teño un anaquiño destos na boca, bueno, non teño un anaquiño. Xa estaría con media barra de pan facéndome un bocata. E metendo iso. No, que me estou portando ben. Últimamente me estou portando ben. Cando digo portando ben é que non estou comendo aí a deshoras nin estas cousas. A veces píllame co chocolate, Comiche chocolate? Non, por aquí manchado, non? Non, non. Que va? Se outro, non? Ten nin idea. Ben. Vale. Vamos, para dentro. Aí está.
Védelo xeito, non? Por donde imos? Son dúas cousas. Vamos a facelo un pouquiño máis. Vale, un pouquiño máis. Vamos a torrar un pouquiño máis. O teño no 7, non o vou a subir, porque non quero que cambie a cor, incluso vou a baixar o 6. Mentras, abro o bolo. Mirade. Que nos interesa? Todo. O de dentro e o de fora. Aquí vamos a facer unha tapa, non? Por exemplo, a tapa podemos cortala a partir de aquí máis ou menos. Que queda así, máis ou menos. Vale. Aí. Aí. E aí. E agora, todo isto, amiga, vou intentarla sacar todo en un bloque. Vou explicar por qué. Porque despois é o que nos vai a servir para empapar con un pouquiño de allo, con aceite, con un pouco de pelixel, e todo eso despois vai ir para dentro do queixo e metemos na boca. Está riquísimo. Entón, aquí, buscando a parede e sin atravesala, evidentemente, sabes, tendo cuidadiño, imos quitando pouquiño a pouco, así, sin chejar abaixo e sin chejar as... Non queremos pinchar. Se pinchamos, despois vaise. Pois así, pouquiño a pouco. Se tedes medo, pois vades quitando con unha culler, con que queirades, dá igual. Pero eu penso que así non ten ninguna complicación. Imos cas maus, retiramos por aquí, damos a volta, continuamos e xa o temos, vale? E a partir de aquí sale os anacos que despois imos a cortar. Onde está? Isto vai aquí dentro de onde vai todo isto. E con isto imos a facer así para nos últimos 15 minutos enfornamos pois a miga torrada para despois poder meter no queixo e que nos aguante. Unha voltiña. Uah, que ben ule, como está isto, compañeiros e compañeiras, que rico. De verdade, eh? Rico, rico, sí, señor, eh? Vale. Viño. 6, 7, 8. Mollamos. Unha cunca, sen medo. Unha cunca. Moi ben, témolo. E agora o queixo crema. Uno baixar 8, 7, 6, 5, 4. Aí está. Isto fora. Non lle quero meter metal aquí. Si non rayamos. E a nadie nos gusta que non raye. Nin a tarteira o seu fondo, nin nosotros a cabeza. Bueno, hai que decir alguna conachada, tiña que decir, oxe, si non iba ben. Ben, despaciño, vai evaporando o alcohol, pouquiño a pouco, e nosotros seguimos co noso. Aí. Bueno, estos son moi grandes, non? Vale, cortamos pola metade. Agora xa comenzan a ter un tamaño, bueno, pois decente, que este tamén é moi gordiño por aquí, pois facemos así. E collemos así, cando este torradiño, é como unha culler. Apartamos e reservamos o pan. E agora o bolo, que veña pa aquí. Limpamos a tabla. Moi ben, queixiño, ven comigo. Volvo a repetir o que facemos ca corteza destes queixos, eh? Non. Xa sabedes, non? Aromatizar, non as tiramos para un caldo, para unha crema de verduras, para min é básico. Dígolo en serio, é básico. Sabedes que a crema ten que levar un lácteo, pois ese tipo de tonas, collemos, infusionamos aí, poñemos un cazo con leite. A lume baixiño de todo, metemos estas pelas aí dentro, e despois probade ese leite. Probade ese leite, que flipades do rico que está. E claro, si esa leite collemos e metemos unha cremiña de verduras, desa que a veces repichamos o fuciño,
Non, porque digamos que a verdura dá cremiña, verduras, algún dirá, a min, eu son de bistec, porque non probacheis a crema que fajo eu. E se non, arrega, metemos ese queixo, vas a comer crema que cho dixo eu, do rica que está. Vale, veña. Bueno, mirade, o que vou facer é o seguinte. Vou comenzar xa con esta, si o vedes, e vos fajo un chisco dun ollo, se non vos aburro aí, pelando todo isto. Anacos, canto máis pequenos teñamos os anacos, antes derretimos todo o queixo. Despois, unha vez no forno, dá igual, aí ten que levar unha constancia e xa está. Pero así aquí acabamos antes. Collemos en anacos. Vale, e para dentro. Ainda non sei se botarlle un pouquiño máis de viño, un chisquiño máis, Ainda que agora non lle vou a botar máis. Despois, se mo pide, como pida. Pero agora temos que ter a paciencia para que todo este queixo vayase derretindo. Enteiro vou non botar, Non vou deixar nada aquí. Vémonos un chisquiño dun ollo, mentras eu fajo isto. Veña, ata agora. Ben, mirade, xa temos listo. Collín 2 anacos, de papel de aluminio, en cruz. E agora, quieto, non manches, para dentro, que quería que verades vos, epa, pois un pouco por fora non pasa nada, cara, e aí como enche, quieto, aí está, aí está, aí está, hai que facelo aínda, non vos apuredes, apagamos aquí. Vale, e isto, quieto, para aquí. Non o vou deixar aí, o que me queda, porque sí que me entra. Vos estou dando a espalda un pouquiño, pero que é o xeito, que se non me cae para fora, non me dá xeito botalo. E así, sí, vos dou o cu un pouco da tarteira. Pero bueno, vale, ben, fora. Tapa, buscámonos casente, aí. 1 hora, a 180 graus. Tapamos ben o pan. Non vos preocupedes, non se vai pasar, non vai a quedar duro, vai a quedar espectacular. O que va a desmollar xa veredes. Imos para o forno. Veña, vinde comigo. Aí está. Adentro. Agora, cando salga do forno, dentro de 1 hora, que vamos a facer? Vamos destapar. O aspecto do pan vai a ser exactamente o mesmo, exactamente igual. Dice, parece que non pasou no forno, non? Porque non vai a coller cor, está metido dentro de un papel. Por lo tanto, non incide directamente o calor encima do pan. Non vai haber alteración do color por ningunes, non a vades apreciar. O que sí que vades ver é que a parte de dentro, o queixo, quedou moitísimo máis espesiño. Entón, a parte de fora, vamos a meterlle un pouquillo de rock and roll xunto con estas barriñas que teño aquí de pan. E para iso, o clásico, un clásico de toda a vida, que a veis pegalle moi ben. Perexil moi picado. Aí está. Collemos a folla do perexil. Bueno, isto se non queredes facelo a man, no vaso batedor, no vaso o que ten as coitelas, aí fajo moitas veces. O que pasa é que cando é tan pouco perexil e tan pouco allo, as cuchillas é o vaso este. E que remato antes enseñándovos este, que as cuchillas aquí dentro. Que pasa? Cando son 3 dentes de allo e bailando, pois entón as cuchillas non agarran, non teñen por onde remover, hai que andar co chismo batindo seguido, non? Pero se o queredes facer, que eu o fago, o meto despois dentro dun biberón ou reciclo un cacharro destos de cristal de toda a vida, sabedes? Cando acabase un bote do que seña, lavamos ben, e aí dentro sempre teño allo, o allo perixil, que a mellor 10 dentes de allo, unha presa boa de perixel, vai para dentro, cubro ben con aceite de oliva, e a min iso váleme para a cantidad.
non sei a vos, a mí desde logo para cantidad de receitas, cantidad delas, xa sexan guisos, como arroces, como peixes á prancha, peixes ao forno, carnes, e o allo, o perexel e o aceite, un pouquiño de sal e con eso tiramos millas. E bueno, o farías algunha vez, e se non vos invito a facer ese aceite, despois coller a barra esa que nos quedou do día anterior, que non sabemos, está resesa, esa barra non vale e tal, ou o bolo. Non vale, esa vale para facer caldos, unhas torrijas, non sei que, des que quedan dun día ou de 2 días que están aí resesas, non? Iso collemos, facemos así un corte, si a barra é así, non? Facemos un corte así en rombos, tas. Polo medios de corte, deses cortes, metémoslle anacos de San Simón da Costa a esa barra de pan e despois pintamos con isto. E despois me escribides, me tuiteades despois. Está riquísimo. Riquísimo. Unha brocha, pintamos todo e dentro co dedo vamos metendo o queixo. ¡Uah! Espectacular. Bueno, pois máis ou menos, de algún xeito, é a receita que estamos facendo agora, De algún xeito é así. Que pasa? Ten máis tralla. A nosa receita ten aí, paramos a facer esta cocción na tarteira, de que vai engrandecelo. Bueno, pois nada, vémonos agora no chisquiño dun ollo. O único que me queda agora é rematar esta hora. Para vosotros é un chisco, eu teño que esperar unha hora. Vouno sacar do forno, voulle quitar o papel albal, vouno pintar co allo e perixel, vou pintar a amiga esta con allo e perixel e vai ir outra vez ao forno. E en 15 minutos aproximadamente xa temos as torradiñas feitas e máis a tapa co boliño de pan con todo este saborazo. Despois levantamos a tapa e metemos un pouquiño máis de sabor con, neste caso, voulle botar un pouquiño de pemento doce. Se non queredes, así vai, tal e como vai perfecto. Allo. Vale. E aceite de oliva. Quieto. Unha brochiña. E aquí. Sal, pementa. Nah, o pan xa ten sal, non vai a facer falta. O queixo ten sal. Con isto, para despois. E cas verduriñas? Facer bastonciños. Como é o xeito de cortalas? Vale, podemos coller un garfo, podemos coller un espeto. Podemos coller un escarbadentes, non? Entonces, con anaquiños pequenos, pero se non, o mellor xeito para poñelas é este. Quitamos o pedúnculo, o pemento, abrimos así e canto máis largas sexan as tiras, mellor. De aquí xa sacamos para aquí pro lixo. O obxectivo, bastoncillos así. Facer isto mismo con a cebola, co cogombro e con unhas ramiñas de apio. Deixádeme, vémonos no chisco dun ollo e xa estou con vos. Agora. Si queredes non facer isto, a receita vai estar boa igual. Eso como vexades vosotros. Ahora que vos lo digo, que con esto solamente esta sutileza, de marcar aquí un pouquiño. Ahora subín a 220 grados. Aí vai a ter a culpa, aí que temos que estar atentos ao lado do forno, porque todas estas beiras van comezar a torrar. Ahora, o sabor que lle vamos a dar vai a ser impresionante. Riquísimo. Ben, e aquí sí. Aquí solamente intenté aí botar un pouco de aceite, nada máis. Ahora, aquí que vaya allo, e perexel. Ben. Vale. 220, 225 grados. Aproximadamente entre 5 e 7 minutos debe de andar a cousiña, por si acaso, non vos escapedes, non vayades moi lonxe do forno. Quedadevos preto. Aguanto, calor, aguanto, veña.
Ide conmigo. A Juanto, sí, a Juan. Vou abrilos. 2,25, vedes? Veña. Para dentro. Aí vai. Chisco dun ollo e vémonos aí, na esquina da mesa. Ta agora. Para encher un bolo de pan galego cun queixo San Simón da Costa temos que abrir o bolo, retirar a miga e conservar a tapa. Nunha tixola rustrimos a cebola e o allo porro nun chisco de aceite de oliva e unha noz de manteiga. Engadimos o lacón, o queixo crema, o viño branco e salpementamos. Incorporamos o San Simón da Costa e remexemos ata que se funda. Enchemos o bolo de pan co queixo. Enfornamos unha hora a 180 graus. Retiramos o bolo, pintámolo con aceite de allo e perexil. Enfornamos, xunto coa miga tamén pintada, 10 minutos máis a 230 graus. Empratamos cunhas crudités e listo para comer. Coitelo, isto agora imos cortando así, a medida que vai baixando a marea. Sabedes a que me refiro, non? Imos cortando e vaise comendo tamén, eh? Aquí temos para os viciosos, aquí, pero os que queremos manter a línea, collemos os crudités e para adentro. Está buenísimo isto, eh? Mi madriña querida, mi madriña, vamos a meterlle un poquinho de frescor, vale? 12 ou picante, como vexades, eso como que irades vos. Pero a mí así parecen estupendo. Bueno, é que teño que despedirme, xa non aguanto máis. Mais que nada porque este queixo hai que darlle apuro. É certo, ainda aguanta aí medio oriña, non? Aí atemperando e tal. O que pasa é que me dá que hoxe dame que non vou aguantar máis de 5 minutos. Están as jaibotas por aquí, voando preto. As jaibotas os jaibotos, tamén. Unha apertiña, un bico moi grande e ata outro día. Chao.